Con granel, querido Paco, nada menos, Pois a verdade é que sí, é que con granel para min é un auténtico placer poder estar aquí hoxe en Ourense e ademais nesta sala do Ángel Valente, non? Un poeta o que tanto admiraba Eugenio Granel. E a verdade é que, bueno, pois eu tuve a sorte de ser amigo de Eugenio, sobre todo a partir de que regresou a España despois dun longo exilio desde Nova York no ano 85. E daquela eu estaba en Madrid e, bueno, pois aí empezou unha amizade e unha relación que é o que hoxe, en definitiva, pois vou a contar a miña relación con Eugenio. É unha información de primeira man, non se trata de que eu faga un análisis, nin que faga un detido estudio sobre a súa obra, porque non é así, non? Sino que simplemente é, bueno, pois contar a miña experiencia con el, a súa experiencia de vida contada a min, e iso para min é, desde logo, rememorar todos esos anos nos que eu tuve a oportunidade de gozar da súa amizade, pois é moi interesante. Quero decir, ademais, que, bueno, que este en Ourense falando de Granel, donde Eugenio Granel, ademais, precisamente na véspera da Guerra Civil, tiña pensado vir a Ourense. A presentar precisamente un periódico que él dirixía que se chamaba El Combatiente Rojo, porque él perteneció ao POUM, o Partido Obrero de Unificación Marxista, pero o día seguinte estallou a Guerra Civil e non foi posible a súa visita a Ourense. Por lo tanto, eu vou falar hoxe de todas estas experiencias que él me contou, de todas estas vivencias que él tuvo, tanto en España como nos países de exilio, na República Dominicana, en Guatemala, en Puerto Rico, en Nova York. Así que para min é un auténtico placer estar aquí, en Ourense, con Eugenio Granel, un personaxe dos nosos máis inmortales pintores que temos ata hoxe. Para rematar, Paco, que cualidades dirías del? Que era o que máis te chamaba a ti a atención de Granel? A súa visión da realidade, que é a súa visión do surrealismo, porque el vivía precisamente nesa subrealidade, que é un plano diferente da realidade. Daí o surrealismo. O surrealismo non deixa de ser máis que unha especie de plano de outra realidade ás que a maioría das persoas non accedemos, pero el vivía nese outro plano da realidade e algo que tratarei tamén de demostrar precisamente nesta charla. Maravilloso, moitísimas gracias, Paco. Gracias a ti, Marina. Estos son cadros que pertenecen, os que están vendo aí, son cadros que pertenecen a coleccións privadas, nas que eu, afortunadamente, conducido por amigos dominicanos, me foron levando hacia eles. Como ven, Granel é desde un primeiro momento surrealista. Esa foto casi de Navidad, que están vendo aí, que é un cadro, la Virgen a cabalo de un burro. O sea, Granel xa daquela, aí estou con, evidentemente, outro cadro que para mí foi un descubrimento en Santo Domingo, noutro coleccionista que me permitiu facerlle unha foto. E, bueno, pois, de algún modo, como digo, todas as miñas conversas con Eugenio Granel e todo o que eu fui descubrindo ali, na República Dominicana, pois forma parte da primeira biografía que se fixo de Eugenio Granel, que están vendo aí a portada do libro, non? Eugenio de Pintados, el chega no ano 40, Santo Domingo, e aí descúbrese como pintor, e aí empeza a pintar, que para mí foi un descubrimento. Eu xa conocía moitas das obras de Eugenio Granel que estaban en España, evidentemente, que conocíamos das exposicións que se fixeron en Madrid e que se fixeron en Coruña e que se fixeron por moitos lugares. Pero para mí foi un placer inmenso, fui descubrindo en coleccións sobre todo particulares, empeza a pintar, a facer esculturas con cabezas de indios, das que, como digo, hai algunhas que foron propiedade de Albert Breton. Que os mayas consideraban a mirada de esguello moi importante, moi importante. Tanto é así que as nais dos nenos pequenos dos mayas, cando nacían, puñanlle unhas bolas de resina nos ollos, para facelos máis oblicuos. E isto Eugenio tamén o descubre. E o vemos aí.
lo vemos aí, como vemos nesas figuras. Hai cadros desa época, desa primeira época, como este que titula Jinete del Aire, un cadro de 1944. Eugenio se descubre como pintor nesos anos, no ano 42, 43, e o descubre Bretón, en Santo Domingo tamén. Bretón é outro dos que tuvo que escapar de Europa, evidentemente, fuxindo de Francia, fuxindo de Europa da invasión, non? Nazi. Por lo tanto, Eugenio, como se ve, empeza pintando dunha maneira surrealista algúns cadros que teñen entre esa configuración dese carácter primitivo dos indios, dos habitantes da illa, e ao mesmo tempo con ese carácter un pouco casi infantil, de xogo infantil. Este era de 100 pesetas, outro era de 27, non teño aquí a imaxe, e encargamos a Isabia Paz. Como ven, aí teñen a figura coa Catedral de Santiago ao fondo, pequeniño, se ve, non sei se se ve, unha figura que parece que ten os pés no chan, os pés na terra, non? E con un brazo levantado cara ao ceo, como querendo alcanzar as estrelas. Compostela 93. Esa aportación de Eugenio Granel desde Madrid, polo Caribe, polas illas do Caribe, pola aquela naturaleza tropical, que precisamente xa no ano 1551 escribe un libro referencial no surrealismo que se chama Isla, Cofre Mítico. Un libro escrito coa técnica da linguaxe automática surrealista, da escritura automática. Un libro que vai dedicado, así o ten na dedicatoria, a André Breton e a Elisa, a muller de André Breton, non? E este foi un libro, Isla, Cofre Mítico, que cando un día Cunqueiro o descubre e o engallolou totalmente. Pero desto falarei máis tarde. E que eu podo gozar del. El regreso del caballero generoso. Así era Granel, como o título deste cadro. El regreso del caballero generoso. O Caribe un estilo diferente, moito máis distinto a ese indigenismo primitivo. Este cadro se titula, precisamente pintado na República Dominicana, este cadro se titula El secreto del río Sil. El río Sil. Unha paisaxe, como vedes, misteriosa, incomprensible, na que se representa aí, no fondo do cadro, precisamente, os 4 elementos: a auga, a terra, o lume, o aire. Aí podemos ver eses meandros, esa especie de meandros que vai formando o río, expresado con formas onduladas pola auga, por esa auga serpenteante, e no medio ese pequeno rostro enigmático, non? Esa especie de abatido con ollos pechados, como podemos ver, non? Houbo algún estudioso de Eugenio que tratou de relacionar este cadro con ese libro de versos maravilloso, surrealista tamén, de Eugenio Granel, que se titula Estela de Presagios, nos que hai versos como estos: en el fondo del río, constructor de estatuas de humo, en el fondo del río que abrasa la sombra, en el fondo del río de gallos devoradores de columnas, en el fondo del río cargado de miradas, en el fondo del río duermen los trenes, etcétera, etcétera, etcétera. Unha vez Eugenio contoume, falando de que él xa era precisamente surrealista desde neno, contoume que con 10 anos pintara un cadro na tapa dunha caixa de zapatos, e pintou unha especie de labrego de campesiño cos brazos levantados e abertos. E entonces
Resulta, dice, este fue el primer cuadro que vendí en mi vida. 30 céntimos. Me lo compró una señora del servicio doméstico que le gustó. Yo había pintado en la tapa de la caja de zapatos un campesino con los brazos abiertos, con las manos levantadas. Pero la señora me lo compró y yo no dije nada. Porque creyó que yo había dibujado un Cristo crucificado. Precisamente prohibido asomarse al exterior. O que nos dice o surrealismo é asomémonos al interior. Porque no interior de nós mesmos, donde non está prohibido asomarse, é donde reside precisamente esa outra realidade, esa outra surrealidade na que os surrealistas precisamente crean, viven e, lóxicamente, nos fan disfrutar os demais dese outro planeta que subyace noutro tipo de realidades. Prohibido asomarse al exterior.